Sí. Moito tempo temos para falar do Plan Estratégico de Galicia 2015-2020. 10 minutos. Esa é a importancia que se lle dá a este documento e ao trámite parlamentario. 10 minutos é imposible falar. Agradezo yo, señor vicepresidente da Xunta, que este para escoitar tamén a oposición e non como presidente Feijó, que é o presidente de todos os galegos, tamén dos que votaron aos grupos da oposición, e que debería de estar, polo menos, nestes debates escoitando o que se di, si queren ter algunha credibilidade cando falan de que buscaron consenso coas forzas que non son o Partido Popular, que é mentira. Señor conselleiro, si se puidera gobernar un país con argumentarios, iríanos moito millor, porque vostedes utilizar argumentarios saben, pero un país non se pode gobernar con argumentarios, señor conselleiro, e tampouco ca sumisión aos poderosos ou ca sumisión ao goberno do Estado. E dentro dese argumentario vostede fala da estabilidade, a estabilidade institucional. Mire, cando a estabilidade é emigración, cando a estabilidade é a sangría demográfica, 15.000 galegos e galegas menos cada ano, se a estabilidade son 2.500 desafiuzamentos anuais, se a estabilidade é a exclusión social, a desaparición do rural, o envellentemento do rural, a desaparición dos sectores primarios no rural, se a estabilidade é a perda de caixas e instrumentos financeiros, ou se a estabilidade é a corrupción sistémica e a impunidade, nós non queremos esa estabilidade. Precisamente o que queremos é cambiar. E precisamente o que creemos é que este plan estratégico debería de ser unha ocasión para cambiar o que nos conduce a todo isto que acabo de decir. Porque isto que acabo de decir non son desgracias divinas, señor conselleiro. Esa estabilidade non a queremos. Vostede decía que mandamos en nós mesmos. Outro argumentario baleiro. Mire, só un exemplo. Nós creemos que un objetivo estratégico deste país é vertebrar Galiza, conectar as súas cidades con ferrocarril. E creemos que un objetivo estratégico debe ser ter tren de proximidade nas áreas metropolitanas, nas regións urbanas. Saben que nos contestan vostedes que para iso Galicia non ten competencias, polo tanto deixa de ser objetivo estratégico. Mire, porque hoxendía non teñamos competencias en ferrocarril non significa que iso non deba de ser un objetivo estratégico. Ou ben, deberemos actuar para ter esas competencias ou ben, deberemos de traballar políticamente co Estado para que iso se materialice. Pero non pode deixar de ser un objetivo estratégico cando están vostedes falando de reducción de emisións, cando están vostedes falando dunha movilidade sostible. E, polo tanto, non podemos renunciar a ese objetivo estratégico porque hoxendía non teñamos competencias para facelo. Eso é mandar en nos mesmos, señor conselleiro. Non é. Reiteramos o noso desacordo en como se tramitou este plan estratégico. Se nos diu un documento cociñado con pouco tempo para facer aportacións e para facer aportacións testimoniais. En absoluto foi un documento traballado dende o minuto un como debe de ser e non unha participación reactiva e para vestir o santo. Isto é moito máis grave cando vostedes presentan un plan estratégico 2015-2020 a mediados de 2016 e ademais máis grave cando está rematando unha legislatura e pode haber cambio de goberno, señor conselleiro. E este plan estratégico debería de servir para calquer goberno e non só para o seu goberno. Vostede fala de que non debe de haber improvisación nas políticas. Mire, e que foron as previsións do Plan Estratégico Galicia 2010-2014? Que foi aquelo? Cando vemos o resultado das previsións que vostedes fixeron, que foi? Non foi improvisación? Cando erraron en todas as principais previsións? Non foi improvisación. Se alguén precisa constatar, que eu creo que xa hai pouca xente que o necesite, se alguén precisa constatar o fracaso das dúas legislaturas do goberno Feijó, non ten máis que comprobar dúas cousas. O desastre das previsións do anterior plan estratégico, desastre, un desastre que significa dúas cousas. Que vostedes fixeron unhas previsións pouco rigurosas e que, ademais, non foron capaces
de implementar as políticas necesarias para acadar os objetivos que se plantexaron. Esas dúas cousas son clarísimas. Cando vostedes partían dun PIB per cápita de Galicia con respecto á media europea do 90%, e vostedes prometeron, tían como objetivo chegar ao 95%, e agora estamos sobre 80%, iso que é rigor, non é improvisación, e ser capaces de levar adiante políticas que polo menos manteñan o nivel deste país. Cando vostedes partían dunha poboación empregada entre 20 e 64 anos, do 63%, aspiraban a subir 2 puntos, agora tamén promete chegar ao 10% de taxa de desemprego. Seguramente será pola vía de reducir a poboación activa, máis que a de crear emprego, que é o que están vostedes facendo. Querían subir 2 puntos e baixaron 5. Baixaron 5, señor conselleiro. Ou son datos que non son importantes, non son previsións fundamentais nun plan estratégico. Igual que no grau da apertura da economía ou na I+D+I, onde vostedes aspiraban de pasar do 1 ao 1,5% e se quedaron no 0,87. Agora, se antes prometeran medio punto e baixaron 0,13, agora queren subir 0,7. Xa veremos se cambiamos de goberno para poder cumplir as previsións. Con vostedes está claro que non. E con vostedes, e cas mesmas recetas, evidentemente, non. E tamén o que está claro é que só fai falta estudar o punto de partida do anterior plan estratégico e o punto de partida deste plan estratégico para saber a desfeita do goberno Feijó nestas dúas legislaturas. En todos os indicadores, os indicadores principais, estamos peor que cando vostedes fixeron o primeiro plan estratégico. En todo. Mire por donde o mire. En emprego, con 149.000 ocupados menos. En calidade do emprego, peores salarios. En exclusión social, multiplicada a exclusión social. En paro juvenil, multiplicado por 4 paro juvenil. En paro de maior de 55 anos, multiplicado tamén o paro de maiores de 55 anos. En demografía, moito peor. O último ano que medrou a poboación en Galicia foi o ano 2010. A partir de aí, costa abaixo, e unha gran costa abaixo. En I+D+I, peor. En converxencia con a Unión Europea, peor. En todo, estamos peor. Non fai falta máis que ver o demoledor análisis DAF. E é certo, quen participou e non cociñou o documento, e que fixo o traballo técnico, hai que felicitalo. O análisis DAFO é demoledor, e é o reflexo do resultado das súas políticas. Porque non todo dependeu da crise, señor conselleiro. Non todo dependeu da crise. Moitas cousas dependeron de decisións súas. Como dependeu de decisións súas que non costaban diñeiro, a parálise do sector das renovables, a parálise do eólico. Eso non dependía dos cartos, dependía de boas decisións. Non era cuestión de cartos avanzar no artellamento administrativo e político do país tan necesario, cousa que vostedes non propoñen neste plan estratégico. Este país necesita un artellamento no rural, unha comarcalización no rural para poder facer un desenvolvemento endóxeno desas zonas, para revertir a situación de desertización do rural, e vostedes non propoñen nada, nin levaron adiante máis que unha fusión ou facesuras e o inicio de outra. Non necesitábamos cartos para priorizar a mobilidade sostible, non necesitábamos cartos para loitar por un marco normativo para o desenvolvemento das renovables. Nos propoñemos mudar o marco normativo, e hai respostas que non vou ter tempo de decir todas, que son, se non fora porque son dramáticas, son para botar unhas risas. Nos decimos que hai que cambiar o marco normativo, por exemplo, o decreto do autoconsumo, para que en Galicia poida haber un modelo de desenvolvemento descentralizado e democratizado das enerxías, e a Xunta nos contesta que o que se necesita é sosego normativo. E cando nos decimos que hai que rescatar as concesións hidráulicas para o público e para que non se forren 4 empresarios amigos do Partido Popular, se nos contesta que non ten sentido rescatar concesións obsoletas. Que mo explique que é iso de rescatar concesións obsoletas, porque as concesións obsoletas ás que se refire a Xunta de Galicia están proporcionando beneficios do 400% ao señor Villarmir. Esas son as concesións obsoletas. O que é obsoleto é que xa amortizaron.
y que se están forrando y que podrían estar produciendo para o público y para a xente. Eso é obsoleto. O que están obsoletos son vostedes con estas políticas. Non me dá tempo porque, claro, a gran importancia que se lle daba este debate, 10 minutos é imposible. Non propoñen ningún cambio trascendental. Non si que propoñemos cambios trascendentais. Hai que facer políticas de artellamento administrativo político do país, comarcalización, áreas metropolitanas nas rexións urbanas, fundamental, na política de vivenda e urbanística de ordenación territorial. Non se pode contentar a todos, señor conselleiro, ou se contenta aos especuladores ou se garante o dereito á vivenda. As dúas cousas non caben, e vostedes néganse. Non se pode falar de sostibilidades se non limitamos o urbanismo expansivo que consume recursos naturais. Non se pode falar de desenvolver un rural con futuro, de incorporar a xente moza se non hai política pública, e vostedes se negan. É imprescindible a política pública, é imprescindible a contratación pública de xente que trabalhe no rural, non desmantelar os instrumentos públicos. Non hai outra. A inercia do libre mercado nos leva a donde nos está levando no rural, señor conselleiro. Ou ponemos o contrapeso do interés xeral do país, que necesitamos un rural vivo, ou senón morre. O libre mercado é o contrario do que necesita o noso rural. Porque remate, non é libre mercado. Remate, por favor. Só é libre mercado para catro. Para os gandeiros non é libre mercado, porque eles están sometidos, non teñen ningunha liberdade. O I más de más I, hai que falar de concreción, hai que focalizar os recursos nos sectores onde temos ventaxas competitivas. Na mobilidade debe de ser o plan estratégico, debería de ser o plan estratégico do ferrocarril. Gracias, si de verdade queren vostedes falar de mobilidade sostible e de cambio climático e do emprego, xa falaremos, pero é un modelo único que leva ao empobrecemento e á emigración. Moitas grazas. Gracias, señor Sánchez.